O BNG pide que se investiguen as verteduras e cheiros en couso. Argumentan que en numerosas ocasións ao longo das últimas décadas os veciños reiteraron as súas queixas polos cheiros insoportables que padecen e que fan molesta, incómoda e insana vida preto deste lugar. O lugar de Couso na parroquia ribeirense de Aguiño está situado nun área costeira de especial valor ambiental, e dende o Benega Ribeirense denuncian que esta zona padece dende hai anos a instalación e a actividade de diversas industrias e máis recentemente unha edar deseñada para unha poboación de 19.000 habitantes. Argumentan que en numerosas ocasións ao longo das últimas décadas os veciños e veciñas reiteraron as súas queixas polos cheiros insoportáveis que padecen e que fan molesta, incómoda e insan a vida preto do lugar temos, por un lado, os compañeiros e compañeiras da, da Asamblea do Venegado de Ribeira teñen recibido unha serie de queixas sobre, sobre, sobre todo dos malos cheiros que hai bueno, dende hai un tempo para esta parte pero tamén porque houve recentemente declaracións públicas da confraría da Guiño a respeito de determinados berquidos que se podían eh, observar no mar no? Pois ben, Eh, nós collendo un pouco da confraría e tamén as queixas que tiñamos directamente eh, decidimos eh, eh, presentar iniciativas no sentido é explicar a Xunta de Galiza ao goberno galego todo isto que estamos falando de que os veciños de Cousos, os veciños de Aguiño en Xeral veciños e veciñas levan moito tempo padecendo unha situación que xa se está facendo absolutamente insoportable en canto ao olor, en canto ao cheiro Sinalaron que tanto a veciñanza como os mariñeiros teñen comprobado en múltiples ocasións a existencia de residuos no mar, da coloración da auga e da presenza de verteduras de aparencia aceitosa. Segundo informan de da formación nacionalista, nas últimas semanas volveu a ver denuncias públicas desta situación que amosan non só ata que límite produce cansanzo na veciñanza do lugar, senón tamén grande preocupación tamén eh, observamos efectivamente que no mar os mariñeiros veñen eh, reiterando as súas queixas a respeito de berquidos, non sabemos de que tipo, a respeito de berquidos que se producen en esta zona. Claro, aquí efectivamente hai fábricas, pero tamén hai unha depuradora e eh, haberá que entendemos nós investigar de onde proceden esos berquidos. Temos que ter en conta ademais que este lugar é un lugar eh, protegido medioambientalmente e que efectivamente obviamente hai que poñer eh, digamos todo o foco no seu cuidado e na súa preservación. Ben, Ante esta situación, a deputada nacionalista no Parlamento de Galicia, Rosana Pérez, anunciou a presentación de diversas iniciativas parlamentarias para indagar se a xunta é coñecedora da situación e se ten pensado que investigar e solucionar as verteduras que se están producindo ao medio mariño en definitiva, o que se lle pide ao goberno galego, á xunta de Galiza, é, por un lado, que investigue É dicir, que mande eh, aos funcionarios encargados de levar a cabo ese traballo eh, eh, que, que investiguen de onde proceden esos verquidos, que raíz teñen esos verquidos e a partir de aí que se actúe. No? Para a deputada nacionalista resulta sorprendente que ningunha administración teña tomado a todo agora cartas no asunto e decidido investigar a procedencia tanto dos cheiros como das verteduras ao mar a pesar das queixas.